tan rápido, señor director. Veña, o fetiche volveu. Miren, está no seu sitio outra vez. Eu penso que este fetiche está embruxado. Sí, é aquí. Pobre home, que desgracia, era tan atento. É vostede da familia? Pois claro que sí, voullo amosar. Veña comigo. Era un home notable. E que talento. ¡Qué talento! ¡Qué talento! ¡Prairear! ¡Prairear! ¡Vamos, Milú! Como dixo vostede? Eu non dixen nada, señor. Estúpido, gordecho. Mira o que fixo co meu precioso papagaio. Escapou. Sí, moitas gracias. É un papagaio que herdei do meu avó. O pobre se levantase a cabeza. Que disgusto levaría. En fin. Oh, Deus, non pode ser! A xiña vai caer a auga! Oh, socorro! Axuda! Socorro! Socorro! Axuda! Señor, faga o favor de vir con nós. Vamos, tememos unha revolución, señor. Non hai erro ningún, señor. Ese canalla do capitán di que és un dos nosos. Moi ben, home. Este mozo é un dos nosos partisanos. Estaba condenado. Atención! Son o general Alcázar, dixéronme que o ían fusilar. Bravo, os amigos da revolución son os amigos do general Alcázar. Para recompensarte, noméote coronel e axudante de campo. Buscadelle un uniforme e levádeo ao palacio. Temos moito traballo. Non, señores. O general Alcázar non recibirá a ninguén agás o seu axudante de campo. Aí ben, se cadra el podelles axudar a topar o home que buscan. Dígame, señor, que foi o que o trouxo por esta zona? Oh, non é unha idea moi boa, señor. Os arumbayas son os indios máis salvaxes de toda a América do Sur. O último que intentou facer esa viaxe foi un explorador inglés, Riswell, e non regresou. Caraco, por favor, este é o señor Tintín. Quere baixar o río. Sabes de alguén que o poida acompañar? En que lle podo servir? Son o mesmo. Que é o que quere saber? Foi sinxelo, revisando as antigüidades de meu irmán. Por que? Vaya, vendinlle o original a un turista esta mesma mañá. Chámase Samuel Godbout, un americano que ia embarcar no buque Washington. Que curioso. Que terá ese fetiche? Vostede é o terceiro que me fai esa mesma pregunta. Vale. 3 homes á auga!